Maside disputou esta fin de semana o segundo torneo benéfico de Nadal das escolas Terras de Maside. O sábado pola mañá tiveron lugar no campo do Outeiro Grande varios partidos entre os equipos das escolas deportivas Terras de Maside. Uníronse as categorías de alevín, benxamín, prebenxamín e infantil co fin de recoller xoguetes e alimentos non perecedoiros que serán doados ao Concello de Maside dentro dunha campaña de solidariedade. Bueno, pois o ano pasado tivemos a iniciativa de facer un torneo solidario de Nadal. Tuvemos moi boa resposta da xente do Concello de Maside e arredores e este ano máis que nunca, nas circunstancias que todo o mundo sabemos, coidamos que tamén era preciso poñer o esforzo de todos, unir e sacar outra vez para adiante o segundo torneo e este ano engadimoslle tamén pois recollida de alimentos, pois que coidamos que nestes tempos que se viven son precisos e desgraciadamente debido á Covid-19 pois hai moitas familias mesmo do Concello que están pasando mal e todo o que poidamos axudar e colaborar a que isto, o noso graniño de arena para que poida sair adiante, pois non cabe duda que é un plus da escola e agradecer á xente que está hoxe toda aquí apoiándonos, como desde o inicio deste proxecto, e nada, agradecidos á solidaridade da xente e poder traballar e despois de tantos meses ver xente aquí no Outeiro Grande, a verdade é que é unha emoción de xeito persoal e de xeito colectivo para todas as escolas deportivas.